A Carreira Popular Virxe da Guía celebrará a súa 20ª edición o 17 de maio. Haberá ata 12 categorías e homenexarase a Juan Antonio Argibay Pérez. O calendario deportivo de Ribeira é ben amplo e unha das actividades xa tradicionais é a Carreira Popular Virxe da Guía. Neste 2025 vivirase a súa 20ª edición, cita que se desenvolverá o 17 de maio a partir das 10:30 da mañá, en a que se homenexará a Juan Antonio Argibay pola súa vinculación ao atletismo ribeirense. Na esplanada ali da festa da parroquia, vai a ser unha carreira que vai a contar con 12 categorías, desde os máis pequenos, categoría pitufa, hasta os maiores de 65. Decir, pois animar a toda a parroquia que participe neste evento, tamén ao resto da cidadanía de Ribeira, e tamén quixera agradecer pois toda a labor que fai a Asociación de Veciños e Veciñas de Carreira, tanto na dinamización da parroquia con diferentes actividades, tamén pois concretamente do que é da Carreira Popular e Virxe da Guía, que consolidándose xa no tempo na súa 20ª edición. E tamén agradeceu a colaboración en diferentes actividades deportivas que se desenvolven no municipio. Vai desde Carreira por a Graña, por a zona da Cerca, e volve para Carreira por, digamos, o vial que hai paralelo á carretera xeral para non interrumpir o tráfico o menos posible. Non vamos á carretera principal que vai de Carreira e Aguiño. O presidente da Asociación de Veciños de Carreira, Moncho San Pedro, afondou na historia da carreira e precisou que nesta ocasión a distancia a percorrer serán 6,5 kilómetros. A proba celebrarase o Día das Letras Galegas, xornada dedicada este ano ás cantareiras, polo que nesta 20ª edición haberá música a cargo das cantareiras de Carreira. Vamos a ir misturando carreiras con cantareiras. Como dicía Xavi, pois temos carreiras con distancias desde os 80 metros para os máis pequeniños, aqueles nenos de 4 anos e menos, os prebenxamíns, que son rapaces de 5, 6, 7 anos, pois 100 metros, 500 metros para os sub-10, 900 para os sub-12 e sub-14, 1800 para os sub-16 e a partir dos sub-20 pois é a distancia de 6,5 km. As inscricións para poder correr nesta carreira popular estarán abertas ata o vendeiro xoves 15 de maio na web galitiming.com. Ten un precio de inscripción para os corredores adultos de 7 euros e gratuita para o resto, e temos limitado a 200 corredores entre 200 corredores adultos e 200 corredores escolares. Avisar de que o día da proba non se admiten novas inscricións, que é un dos cabalos de batalla que sempre temos, que, sobre todo no caso dos nenos, chegan, ven o ambiente que hai e despois queren correr cando xa tes todo organizado. Entonces, avisar que o día da proba non se admiten inscritos. Todos os participantes nas categorías inferiores recibirán unha medalla, mentres que os 3 mellores clasificados das probas contarán cunhas medallas de madeira conmemorativas. Ao finalizar a carreira, na que se homenexará a Juan Antonio Argibay, haberá unha paella para corredores e público.